Damos pasos deportes. A Asociación de Veciños de Carreira organiza unha andaina solidaria a favor da Asociación Galega de Lupus. Trátase dunha andaina lúdico-divulgativa na que se pretende amosar á cidadanía os aspectos máis salientables desta enfermidade mentre se disfruta dos fermosos parases dos montes de Carreira. Será o domingo, día 28 de abril. A saída está prevista para as 10 dende o campo da festa de Carreira, a distancia de 10 km a ritmo suave. A inscripción é gratuita no WhatsApp 606 115 063.